E ti de maior, que queres ser? A que te queres adicar? A granxeiro. Sí. E que animais vas ter? Vacas. Como se chaman estas vacas? Coñécelas a estas? Solo o toro. O toro como se chama? Venerito. Porque é un gandeiro, quer ter vacas de leite. As ter vacas de carne, quer ter unha raixa de vacas de leite. Ah, tedelas de carne agora e ti queres de leite. Por que as queres de leite? Porque cada vez que che veñen polo leite danche cartos. Mira, Xoel, que teño unha sorpresa para ti. Porque hai unha rapaza que sabe moito de galego, a que lle gustaches moito. E mandouche un vídeo, a ver se a coñeces. Hola, Xoel. A ver, que tes a toda Galicia namorada e a mí tamén, porque aparte de ser super simpático falando, pois que tes un galego precioso. Así que nada, que che quería mandar un saúdo e unha aperta moi grande. Beijiños. Que che parece? Ben, Coñeces a Esther? sí. Como dice, chica? Esther, Este quen é? Pancho. Velo todos os días a Pancho? Eu sei que estou aquí vexo. Porque ti ves todos os días a casa dos avós? No. Os sábados e os domingos. Porque pode xogar libre. Eu non sei nada de vacas. Ti que consellos me das para ser boa granxeira? Mira que non cajan na fariña, como porque algún cucho caja por aquí. Ai! E cando fan iso? Tiramos yo encima da espalda. Sí. O que lle apuntemos. E así xa aprenden que non se fai aí Sí, caca. pero siguen facéndoa. Non sei como será de maior. De momento, me gustalle moito os animales, as vacas, todo así. Na pandemia, con 2 ou 3 anos, pois estaba ali plantando lechugas e vigilando con os caracoles comelas. A ver se lle gustan estos agasallos que temos para Roy e Xoel. Un para cada un. Oh, gustache. E a ti? Son distintos, tedelos que compartir e delos compartir entre os dous. Sí. Díxome Xoel que ele axudaba moito, que iba a quitar os ovos das galiñas, que lles botaba de comer as vacas, iso é certo? Trae leña, sí, sí. En general, pues, sorprendiu que o neno pois era moi espabilado, moi elocuente, que falaba moi ben, sobre todo que falaba moi ben o galego. Gustavo fala galego, eu tamén falo galego, pois na casa sempre lle falamos galego. Os avós tamén falan galego. A verdade é que seu avó, cando Xoel era moi pequeniño, que tiña un aniño, pois xa lle inculcou que xa levaba no tractor, enseñaba os animais, e sempre lle gustou. Eles a verdade que se distraen bastante aquí. Imagino que estará moi orgullosa dos netos. Hombre, como non? Xa estaba antes de salir na televisión, Qué maravilla a historia de Xoel.